Mira, o consumo realmente vai ser parecido, porque isto estamos falando de 1600 vatios esta, que é de doble resistencia, se é dunha sola, baixa un pouquiño. Canto custa esta? Esta, en concreto, anda na volta dos 150 euros. Esa que temos aí, que é doble, 160, máis ou menos. 150, parece vos cara ou barata por aí? Por aí din cara, Todo é relativo. Non. Isto gasta un poquinho máis, pero tamén é verdad que vamos facer uns fingers de mozzarella en 2 minutos e medio, máis ou menos, e aí vamos a ter 7. Entón, ao final, o consumo, sabes, non é algo que miremos, porque son electrodomésticos que usamos en momentos concretos, non é como un frigorífico. Sabes, que temos todo o día e necesitamos que teña un consumo moi baixinho. Xa está cheirando, xa recende, verdade que sí, Xa, pois valos probar, ti, a ver que che parece. Home, non, os fingers probarálos, ti. E os fingers non é moi recomendable para min, Eu como intolerante á lactosa. Pois hai que ser tolerantes nesta vida. Hai que ser tolerantes, pero non de todo. Logo, ai, mi madriña, moi mal, pareceme moi mal. Que curioso, Fíaste de min? Sí. A ver, fíome de ti o xusto? O xusto é necesario. Ti imagínate que lle botei aí algún psicotrópico e a hostia lle metes para dentro. Eu non son alérxico a nada, a verdade, Eu non son alérxico a nada, afortunadamente, pero que eu saiba, a verdade é que sí. Bueno, a ver, teño que admitir que as picaduras dos mosquitos non me fan ben, pero... No, que estivemos falando antes. Xa porque non estás acostumbrado, pero... A ti picante moito, non? A mí non me pican, a mí non me queren nin os mosquitos. Nin os mosquitos me queren a mí. A ver, que isto está acabando, vamos a esperar 15 segundos e subímolas, vale? Vale, perfecto, ok. Pero ese aceite é aceite de oliva? É de xirasol, Comprástelo vos, seguro que é aceite de oliva, porque aquí non escatimades en Jasco. Vale, non sei, veo así moi carín, xa che digo eu que de oliva non é. Vale, non. Vale, vámoslo subir, vamos deixar que enfríe un pouquiño, vamos a apagar isto por aquí. Claro, esas xa están feitas. Aí o recomendable sería coller un papel. Ahora, colleríamos un platiño, un papel, o ideal xa é que os deixemos aquí repousar un pouquiño para que escurra un pouquiño, e depois colleríamos un plato e unha servilletiña para que acabe de escorrer, vale? Mentre escurre, podes aproveitar para comentar o último partido que houbo, comentar 4 contos e tal. Facemos publicidade de algo, vale, perfecto, de pichín. De pichín, de pichín, xa está. Vale, perfecto. E canto tempo falta para que... E aí faltanlle uns minutiños ainda, mira, podemos botar un vistazo. Mira, aí están. Pero ainda lle falta un pouquiño. Non sei se non terás que probar un destes que che trouxen feitos, Vale, pero... Se te fijas... Que eu, mira, mentre remata de facerse aquí, eu teño que confesarche unha cousa. Como? Contame. Non sei que, claro, cada vez que apareces aquí, é que non para de soar o teléfono. De xente que ten dúbidas. Mira, eu teño unha consulta para pichín, e tal. Pero teñen consultas de electrodomésticos ou de la vida en general? Eu creo que é da vida en xeral e dos electrodomésticos en particular. E se che parece, podemos che poñer unha consulta dunha persoa que ten unha dúbida. Ti acordaste do consultorio de Berto, que se facía polas noites? Acórdome. Podemos facer o consultorio de pichín. Pois temos o consultorio de pichín e imos a escoitar esa consulta. A ver, logo. Pichín, cada canto tempo hai que descongelar o congelador da casa, o combi? É unha boa pregunta. Pois mira, eu recomendo a todo o mundo descongelalo antes da temporada estival, aí en abril empezar a programalo, ir vaciando. Cada ano? Cada ano é o recomendable, sí. Baixo o meu punto de vista, sí. Porque ao final empeza a facer escarcha, e vai funcionar a mala, e depois cheganos a agosto, que fai caloriño, e depois temos os disgustos, entendes? Eu descongelaría o cada ano. Ti non descongelastes nunca, non? A verdade é que non, penso que o meu frigorífico leva funcionando polo menos desde a caída de Yugoslavia, máis ou menos, aí, Falamos de arcos congeladores. Oiche, que a todo isto, para a xente que nos está vendo, aí nas pantallas 605-946-224, biche que vista teño. Ese é o teléfono para as consultas a pichín, Mira, os frigoríficos modernos xa que teñen casi todo o ciclo de descongelación, vale? Para que non teñamos esos problemas. Isto é máis orientado aos arcóns. Vale. De todas formas, mala frigorífico non ímos facer. Se o descongelamos unha vez ao ano, ímonos a forrar moitos disgustos. Mira, eu cada verán, mitad dos problemas que hai en congeladores e en frigoríficos é por falta de descongelar. Ora ti, un 15 de agosto, ca nevera chea, explica a unha persona que ten que descongelar durante un día e medio, 2 días a nevera. Por exemplo, na miña zona, que temos a 3 a 4 arcos cheos da matanza, Pero ainda se fai a matanza por aí. Pero como non se vai facer, home, por favor? Claro, porque non podes ir comprando seguido. É como deixaste marchar este que tu vestes aquí hoxe? Bueno, ese... Por ahora. En que mes estamos? Por ahora, escapou por En ahora. que mes estamos? Pois para San Martiño ainda queda un pouco. Ainda quedan 4 ou 5 meses. Ainda pasamos San Xoán, así que... No, cando nos demos conta xa estamos en Navidad. Sí, xa estamos aquí contigo vendéndonos, a ver, aparellos para o Nadal e tal. Sí, señor. A ver, canto nos falta? Vamos a botar un ollo. Empezamos aquí a esbardallar. Falamos da vida... E nada de comer. Ainda che vou acabar preguntando a tabla do 7.
Esa non me preguntes que non sei se sabrei, A ver, eso creo que xa estará escurrido. Isto xa estará, mira. Vale, a ver se podemos... Podemos poñer Estamos aquí buscando... Vamos poñer aí, sí. Vamos a poñer aquí unha servilletiña. Perfecto. Vexo que as salitas están aquí, pero non quixaches facelas. É que as salitas non nos vai dar tempo. Vale. Porque A mí canto gustan tempo máis as salitas. As salitas, na de aceite, precalentaríamos a 180 e deixaríamolas 11, 12 minutos. Vale. Vale. Na de aire, 15 minutos a 180 e outros 5 a 200 grados. Claro, xa non somos 20 minutos, non temos aquí toda a tarde tampouco, non? Claro, non, perfecto. Eu entendo que ti tes fame, pero... Sí, a verdade é que si así, eu xe non Mira, non me acordei de lavar as entón, mans, que che parece? Non pasa nada, hai confianza. O que non matan gorda. O que non matan gorda, efectivamente. A ver, canto lle queda isto? Estará ou? A ver, este Porque se... eu xa non me está convencendo aquí a frixidora de Bien, aire. paunos que acabou, vámoslo sacar e vamos dar unha oportunidade. Veña, proba. Isto casi mellor... Non che toca? Que mal me quees, Home, a ver. Tens ganas de matarme. Non ou non. Mire, de todas formas, se tes medo a queimarte, A verdade é que... podes probar uns dos que fixemos fai un estes pouquiño. fixéchelos antes, non? Fixémolos aquí. Eu levo aquí desde as 8 da mañán, Porque me dixeron, a David gustan os fingers de mozzarella. Xa na apariencia, xa se ve que son un pouco distintos. Eso che parece, vou preferir probar primeiro estes, vou probar os fríos. Se te fijas, na de aire están máis blanquiños e na de aceite quedan máis tostadiños. Sí. E madriño, isto é... A ver, que ten eso. A mí é que estas cousas non me gustan nada, Dalle unha oportunidade. A ver. Son que son. A ver que tal están estes, a ver. A ver eses. Apostos A que- min dame que van ganar estes. Queredes probar algún de vos? Por aí? Non. Manuel, ti queres probar un finger destes? Apetéceche? Ven por un. A ver, Dalle aí o pequenín. collo aí, a colle ver. aí un. A ver que tal Pois está. nada. Sí, A verdade é colles, que- a ver, que che parece. Pichín, non deixarás de sorprenderme nunca na vida. Un día traes aquí comida, outro día traes... É desde as 8 da mañán, Levo aquí traballando. Vese agotadísimo, Dixeron, a David encantan os fingers de mozzarella. Fun collelo trigo, muíno... Miña comida favorita. Fun muxir a vaca, Os que fingers tes de todo mozzarella preparado. e o brécol. Me Sí, encantan sí. as dúas.